A situación económica de Galicia se desenvolve no contexto do país con máis paro de Europa. A situación económica de Galicia se desenvolve nun país cunha reforma financeira fracasada que secou o crédito ás familias e ás empresas. A situación económica de Galicia se move nun país onde non hai goberno. Xa se despediu e o presidente do goberno xa non está. E a situación económica de Galicia se desenvolve nun país que durante 8 anos o goberno socialista nin interesou. As 9.000 familias que viven do gando e da gandería. As 12.000 familias que viven da pesca. As 40.000 familias que viven do sector do automóvil. As 100.000 familias que viven do sector do turismo e dos servizos. E, por último, señoría, lamento que a vostede non lle interesa, pero a mí sí. E quero que quede constancia.